Instituto, desde DJ Paul, que para nós daquela era Pablo Alonso, Manu, Manuel Ballesteros, André Soliño e por último David Bullo. Eu pido aos 4 un forte aplauso e tamén pido un aplauso moi grande para Daniela, que foi unha das que tirou máis adiante con esta idea de facer este festival. Deixo vos con eles e un forte aplauso para todos. Hola, boa a todos, boas mañáns. Pídovos un favor, que vos levantedes todos, vamos a facer un poquinho de ruido aquí, vamos a estar activos, que somos jóvenes, vale, vamos a facer aí. Os que están ali na escaleira poden vir pa aquí tamén, vamos a facer un poquinho de festa, vale? Imos a dar. Habitúate, non te agoches e sildeo na túa gorxa. Lembra as súas ansias de victoria na oscuridade da fermosa e famenta a fala que fomenta a liberdade en ti mesmo e defende a terra nosa co corazón, pois é a arma máis poderosa. Escoitade a miña teima, soltar a miña obligación coa interacción do povo e a implicación con uso nun solpor, desexo espoñelo por mor de un cerebro cheo, pero berrame, esnaquízame, fai estragos da miña oportunidade de ser algo. Compréndeme, quero ser ceibe, camiñar polas rúas e ser eu en min quen goberne, senón que, sendo eu quen acende as ideas cando baixa a marea da autoestima. Realmente poucos son os que pensan que a liberdade alumea como se fose o mesmo sol, e iso significa ser, falar e actuar como queiras, como decidas, sen nada e sen ningún cabrón que cho proíba. Hai tantos tontos que se creen listos, son centos de intentos que só chegan a nada, que só son un máis na manada. Dame risa e faime moita gracia ser nefastos no estudio Pisa e non pasa nada, pero me temille todos orgullosos con bandeiras pintadas na cara. A estupidez florece como as plantas en cada ventá. Hai que agardar o momento e loitar coa intención de lograr a liberación propia e non ficar vendo como cada naco noso morre. Corre, morde, prende lume, acende a luz que alumeo os nosos pasos hacia adiante, faltos de atrasos de todo tipo, investimentos que quitan o hipo. Date conta, estamos en Chapela por non ser bravos que merezan algo dela. Veña, veña! Date conta, estamos en Chapela nos e bravos que merezan algo dela. Date conta, estamos en Chapela por nós, por vos e para todos os que estamos aquí hoxe. Grazas.